El Depor sigue sumando gracias a Aubameyang y a la espera de refuerzos. Esto es orden y talento. Quién pone qué ya es cosa tuya. Todavía se me hace un poquito rara esta introducción, pero bueno, poco a poco me iré haciendo ella. Empató el Depor en la Rosaleda en un partido en el que quizá pues era para ver un poquito más este nuevo Deportivo después de los fichajes, sobre todo ante un Málaga que se plantó en primera prácticamente con la misma gente con la que competía la temporada pasada, pero aún así, pues el Depor no consiguió pasar del empate. Xurxo Gómez, ¿cómo estás? Que tal? Marcho un programa e de repente cambiamos o nome do programa. Sí, pero bueno, ya te dijimos que Bea era el talento, Jorge era el orden y tú eres ley. Del Lei? medio. Ley del medio. Orden y talento. Ah, Es que no quedaban más palabras. Como no estabas, pues. A ver, podemos El ser que fue Sevilla. dous orden e dous talento. ¿Y quién es qué? Creo que está bastante claro. Tú eres orden, ¿no? Los tíos somos orden y las tías sois talento. Bueno, me gusta, me gusta, me gusta. ¿Cómo estás, Xurxo? ¿Cómo estás? ¿Qué sensación tienes? Ahora que han pasado unas orillas. Cansado. Después, claro, te iba a decir, ahora ha pasado un tiempo después del partido, no mucho. Non me gustou o partido, non me está gustando nada o Depor, así, sin paños calientes. Non hai que ser tremendista, é a jornada 2, pero claro, volves a primeira división, obviamente todo vai custar o mundo, pero eran dous rivales, eu creo que para, non sei se sacar máis puntos, pero sí Para mostrar a máis, mostrar por lo menos. máis cousas e ter mellores sensacións nestes dous primeiros partidos, pero bueno, aínda estamos comezando, estamos en agosto, creo que tampouco hai que empezar a queimar todo como xa estou lendo por aí. No, desde luego. Pero sí que es verdad que mucha gente como que lo justifica entre comillas con "es que ahora estás en primera, no sé qué". No es el mejor partido para decir eso, porque al final hace 3 meses esto era un partido de segunda división y lo que decía, que además el Málaga precisamente apenas se ha reforzado y Sin está refuerzos. Compitiendo. Juan Cruz, que entró por la rubia, pero Incluso cos centrales que o ano pasado non xogaban. Exactamente. Entonces, bueno, Jorge Lema, a ver, ¿cómo estás tú? Dime que positivo. Aliviado de que Xurxo non dixera "no me gustó el partido y no me está gustando tu actitud, Lucía", porque parece por un momento Mi actitud, por si un estoy momento, súper contenta. Pero por un momento pensei que che iba a dicir, non sei por qué. Nunca se me Ben. puede decir esa frase a mí. Xa, a verdade que non. Aunque ayer es verdad que no tenía yo muy buenas sensaciones, que por cierto, he tardado 2 minutos 25 en decir que he acertado la porra. Ti sola? No, bueno, Pero temos Jorge. que facer un contenido entonces da porra, xa Claro. que a menciona sempre e a xente dirá: "Pero que de que porra me habla?" Unha porra interna que facemos nos antes do Bueno, si han visto el blog, Ah, sabrán verdad. que Eso. la jornada pasada la hicimos en vídeo, en casa la haremos en vídeo y luego lo que podemos hacer es una foto o una algo foto. para que se vean que es real. Para que La vean. hacemos, la hicimos antes del Vamos partido. facer Bueno. un grafiquiño aí coa porra. E que facer le gusta un gráfico unha a Xurxo. clasificación pa nós. Sí. Ah, pues sí, pues yo ya he acertado una, ¿eh? O sea, empezamos con las anteriores, ¿eh? Claro, efecto O retroactivo. no, porque lo acertó Jorge también y lo acertó Dani, nuestro compañero, que lleva 2 de 2 el tío. Madre mía, en fin. Enhorabuena, Jorge, la hemos acertado los dos. Gracias, gracias. Tú no, Jorge. ¿Qué dijiste tú? 2-0. Menos mal que no lo acertó. Sí, dixo eu porque, como decíades, o incendio podría ser moito maior porque sí que está a xente un pouquiño quente co asunto. Era un pouco do que viñamos falando, non? De que cando disparas tanto as expectativas co mercado que fixo o Depor, se despois non respondes a elas, a paciencia vai ser menor, a paciencia vai ser menor co clima social que hai, non? Como creo que era Lucía que decía algunha vez de xa a xente empezou a poñer por Twitter: "Se me cobrades precios de Champions. competición europea, eu vou exigir que o equipo Parece un equipo de rinda, competición europea. rinda como un equipo de competición europea". E sí que é certo que máis alá de que, bueno, son dous empates e un botín que a principio de pretemporada podías dalo como bo e tal, despois de ver aos rivales e como chegaron sobre todo os teus rivales e como chegas ti despois dun mercado no que os xogadores chegaron con tempo, firmas a Aubameyang, tes, bueno, mantés o entrenador e tes aos automatismos do ano pasado, ostras, a min doume unha sensación bastante pobre nos dous partidos o equipo, e sobre todo de que en ningún momento, o sea, non sempre pareciu inferior ao rival, pero en moi poucos momentos foi superior. Entonces eso, porque se me dis: "No, a principio de temporada estamos todos en pruebas, hai un toma e daca, dominas ti 10 minutos, dominou 10 minutos", bueno, pero é que dominaronte 10 minutos, pero é que ti nunca tuveches ningún tipo de control do partido. Eu hasta diría que non vin o Depor cómodo en prácticamente ningún momento máis alá do un pouco contra o Elche, así uns minutiños na primeira parte contra o Elche e contra o Málaga tamén aí, pero bueno, moi pouca cousa. Que estás cómodo, a sensación é que este equipo está cómodo cando ten o balón e pode ter posesións largas, pero que prácticamente non tuvo posesións largas. As poucas posesións largas que tuvo, Dúas delas transformáronse nos dous goles do equipo, que foi esa circulación un poquiño básica contra o Elche, que acaba nun pase en profundidade de Matucci e golazo do Mellán, e esta que sí que son 40 segundos máis ou menos de posesión, a que das despases e atopas a Luismi en Ademais, sobre todo, profundidade, en que vertical. esta sí que dá a sensación de que é unha xogada salida do laboratorio de Abegondo, de que tú veches toda a semana, porque falábamoslo durante o partido, que estaba Luismi solo sempre, sempre. Entonces era o que querías facer, pero fixéchelo moi pouco unha vez. Claro. E o problema é que esa sensación de non controlar os partidos, de non estar cómodo, semella a moitos dos males que tiña o equipo o ano pasado, no? Se me dis, bueno, é que estamos na jornada 2, é normal que o equipo non estea fino, aínda non estea a gusto, estease adaptando á categoría, pois vale, podo cho comprar, pero que se parece demasiado ao que lamentábamos negativamente o ano pasado. Entonces, eu entendo que por aí a paciencia da xente, incluso a miña, vai ser máis curta, porque que non podes volver a repetir os erros do ano pasado, non mellorar neso, porque este ano a competición non che vai permitir ter ese margen de poder gañar partidos que non mereces e de ser inferior ao rival pero acabar sacando puntos. Bueno, y la sensación de que casi pierdes, además, que tuvo esa chupe que mandó Sí, bueno, al error larguero de gracias Villares, a Dios, sí. ese error de Villares, que lo normal es que hubiera entrado. Y bueno, lo comentábamos un poquito también nosotros, que nos sorprendió un poco los cambios en el 11, solo entró Luismi por Bil y Loureiro por Ede. Sabemos que Loureiro es el hombre de confianza de Hidalgo hasta el momento en la defensa, pero bueno, no deja de sorprender porque Ede contra el Elche hizo buen partido, Sí, ¿no? a mí fora Quizá un pouco peor Noubi, ¿no? Comentamos outro día que Ede fora probablemente a mellor noticia, máis alá de Aubameyang, a mellor noticia do día o do Elche. Eu, vendo despois como foi o partido que falábamos, o de Luismi entendino algo máis, non? De que buscaras, de que era eso basicamente o do gol, era o que buscaras facer que Luismi fixera o que viña facendo o ano pasado, que neste equipo probablemente nadie o podía facer mellor que el ahora mismo, porque veno facendo desde hai tempo. O do centro de defensa sí que Es que has hecho debutar a Loureiro en primera división en el lado outra vez na izquierdo. zurda, o sea, máis alá de que ao mellor buscabas pois eso, un perfil máis móvil pa ese carril, non? De que Quagliata saltara moi alto, pero, ostras, é que por encima Loureiro vindo casi sin pretemporada, eu vino incómodo tamén por momentos, máis alá de que sempre acaba rendindo, porque sempre dá un nivel, pero a min chamou moitísimo a atención. De feito, acabo porque non cambiando. estaba para 90 minutos. Acabo cambiando porque non estaba para 90 minutos, non sei tampouco se é de Claro, es que comentábamos en la previa nosotros que no sabíamos si Ede tenía algunas molestias o algo porque nos parecía curioso el cambio, pero bueno, luego Hidalgo no comentó nada, así Daba a que sería sensación decisión técnica. de que era plan de partido, decisión técnica. Eu entendino polo que dicías ti, porque ao final cando vas a buscar con Quagliata tan lonxe ao lateral deles, a Puga, necesitas un central que saia moito da zona e que sexa prácticamente lateral. Quen é eso por moito que Loureiro sexa diestro e xogando na esquerda? Loureiro pode facelo probablemente nese aspecto defensivo mellor que Ede. Que pasa? Que perdes moita salida de balón. O Málaga deixaba intencionalmente solo a Loureiro e era moi evidente, ¿no? Que permitía que fose Loureiro o que iniciase eses ataques do Deportivo. Bueno, creo que Loureiro cumpliu bastante ben para a papeleta que tiña. A min sí que me gustou a nivel defensivo, intentando anticipar, non deixando xirarse ao contrario e demais, pero claro, non está cómodo aí. E o de Luismi, comentei no eu antes do partido nun tuit que eu podía comprar a entrada de Luismi por Bil se o Depor iba a atreverse a ter balón, iba a atreverse a meter eses pases dentro, porque eu detectara que o Málaga no Metropolitano sí que lle facía moito dano con metendo xente por dentro, no? Que Izan Merino, o pivote deles, estaba moi solo e non podía referenciar. Bueno, así chegou o gol, pero a min, e o escribimos tamén nun tema que está na web, no periódico de hoxe, lo de Luismi el llanero solitario, pareceume que explotou demasiado pouco o Depor eso, no? Que Luismi estaba casi sempre solo e o Depor non era Pero capaz de chegar a él. Probablemente Por Loureiro un cambio, claro, o sea, o que ganaches cun cambio ou a túa idea cun cambio é como que moitas veces o que se di sempre, non? Que o Depor queda a medias. O sea, o que querías ganar con Luismi aí, perdéchelo co cambio de atrás, porque probablemente, o sea, houbo Loureiro, houbo moitas situacións que Que podía tiña o meter o pase, pase diagonal, o pase que sí. metiu a Matucci, obviamente non é o mismo nivel coa pelota un que outro, pero o pase que metiu a Matucci, cuestión de atreverse a dalo moitas veces. Bueno, e que eres zurdo, non eres zurdo e non o das. Claro, por eso mismo. No, que probablemente non sea culpa do Loureiro porque non é ese o seu perfil, pero. Pero é como contradicirse, Hidalgo contradíxose nos dous cambios, non? Luismi para recibir o balón aí, pero quito o Loureiro e a salida de balón obviamente vai ser máis sucia, basicamente xa por o perfil de Sí, porque Barcia, ademais, que podría ser, bueno, pois mira, non meto a Ede porque vexo un central non demasiado móvil, que obviamente é máis móvil que Barcia, non meto a Ede, pero podo meter a Barcia, eu que sei, como plan de partido, falo a nivel ofensivo solo. Que Barcia xa vimos que non conta, foi outra vez descartado e evidentemente é unha invitación a salir a todas luces que a min sorpréndeme, sobre todo porque o que parece que vai quedar é Comas, supoño que será por un tema de encaixe no mercado. Sí, yo creo que es básicamente por eso. No estuvo Barcia, no estuvo tampoco José Ángel ni Charlie Patiño, que esperamos que, bueno, ni Eric Puerto, ¿no? Esperamos Eric Puerto, que esta semana se confirmen las salidas, porque nos queda una semana de mercado, chicos, por fin. Deseando que llegue. Unos van a llevar a Aubameyang, por favor, que termine el mercado ya. Sí, suba o Depor a cláusula como ella o subín no Sí, claro, fantasy. Exacto. Menos mal que solo queda un partido máis antes do cierre de mercado, se non levan a Aubameyang. No, por favor, yo tengo miedo, por favor. No hacemos nada, no somos nada sin Aubameyang ahora mismo. Y bueno, que decía Fernando Soriano para DAZN antes del partido que esta semana seguro van a anunciar a un fichaje. Y antes del fin de semana, dice. Antes del fin de semana, que todos imaginamos que será Adama Traoré, ¿no? Sí, eso ahora parece. mismo. Estará contra el Valencia el domingo Adama allí. Sí, bueno, por lo menos. No sé si Cucurella está muy de acuerdo esperemos con que este fichaje. Cucurella vai ter un pouco de Cucurella no. tempo, vai ter que ter un pouco de tempo pa adaptarse a saber o que lle ven Cucurella. Non sei, sí, a ver, eu creo que é máis que evidente que é necesario, non? Vendo como empezou Alti a temporada, que esperemos que o nivel que está dando ahora Alti sea cuestión tamén Que non fixo de que non fixo pretemporada, de que está mermado, pero claro, ao final acabas te encontrando con un problema serio aí na banda dereita, porque Mella está volvendo tamén, que era un pouco o carrilero que fixo o ano pasado, Luismi Non pode ser. Non pode ser eso, xa lle costaba en segunda, non pode ser eso en primeira, e calquera outra solución que sería poñer a Chimo aí non é o mismo en ataque do que che pode dar. Entonces, claro, necesitas polo menos unha, necesitas que Alti recupere polo menos parte dese nivel, probablemente non vai a ser diferencial en primeira como foi en segunda, pero sobre todo necesitas eso, o sea, vin a moita xente en contra do tema de Adama Traoré, eu non son un gran enamorado deste tipo de extremos Eu sí. que van a volumen a machacar, a que sí, é que, bueno, a súa relación co xogo non é a mellor, pero neste caso eu creo que por o que o quere o Depor para ter ese perfil de xogador pinchado na banda, abrindo o campo, e que quizá Buscar espacio. E que quizá, claro, e que quizá teña menos funcións ou menos responsabilidade á hora de decidir ou de ter que generar el, senón é ti tate aí, que cha vamos dar, e pois podes facer o teu. Pois eso, a min paréceme que pode ser unha boa Sí, incorporación. pero yo creo que más allá de los fichajes, que ahora todo el mundo es como que como está el mercado abierto, es lo fácil, ¿no? Ya es la gente, hay que fichar, pero yo creo que más allá de los fichajes también hay que darle una vuelta a qué quiere jugar el Depor y cómo quiere hacerlo, porque yo creo que no estamos viendo ni un, no sé, de lo que puede dar esta plantilla, ni un 50% ni un 60%. Creo que puede dar mucho más, pero que hay que saber a qué quiere jugar y si sales con un plan de partido, apostar por ese plan de Mantenerlo, sí. partido, claro. A ver, Que luego te vas a encontrar en frente con rivales de primera división, pero es que no es el mejor ejemplo este Málaga No, para esto. É que eu creo que hai un problema de base que é o aspecto defensivo do Depor. Hidalgo sempre di, e probablemente con moita razón, para empezar, porque os ve todos os días, despois porque sabe moitísimo máis ca nós, que o Depor non está cómodo indo arriba a presionar. Vale, eu podo yo comprar. Que pasa? Que, por lo menos desde fora, tamén se ve que o Depor non está cómodo metido atrás defendendo por acumulación, que é un equipo que non sabe sufrir, non ten medio centros dominantes poderosos nesas facetas de duelos, non ten centrales dominantes na defensa de área. De feito, bueno, que está cometendo erros de defensa de área pouco de todo tipo, ¿no? Ademais, é un deles o teu central O central elegido, porque no mentras non veña ninguén máis, Noubi é El central. el central, claro. Entonces, si non estás cómodo indo arriba nin esperando atrás defendendo por acumulación, por moito que defendendo por acumulación, según Hidalgo, esteas máis cómodo, o que tes que ter o máximo posible é o balón. E a min dame a sensación de que o Depor tampouco termina de ter esa continuidade con balón, que os primeiros 20 minutos contra o Málaga, sí por momentos, marca ese gol precisamente por ter o balón, por ter paciencia, por masticar un poquiño máis a xogada, E cambia outra vez o plan de partido. Métese atrás, afúndese, no momento no que te afundes xa non podes salir, non tes velocidade para salir porque ademais non está Yeremay, non está Mella, todo o teu bloque está moi baixo, de feito hai unha xogada que ensinaba Jorge antes que están os 11 defendendo os primeiros 30 metros de campo. Nos primeiros 30 metros de campo, recupera o balón Noubi en área propia e o único que pode facer é controlar e pegar un pelotazo porque Aubameyang estaba a 5 metros seu, o tipo máis adiantado. Entonces, como non teñas balón, como non abuses dese xogo interior e extremes o plan cara aí, a mí dá a sensación de que a día de hoxe non tes nada máis. É que é certo que di Lucía do plan de partido, porque un pensa que cando xuntas no campo a Mario, a Matucci, a Luismi, a Jensen, a Jensen, a Aubameyang, a Altimira, que ves el a Aubameyang, o sea, o mellor o que podes pensar é que o Depor vai ser un pouco plano ou romo, que non vai chegar arriba. Que peque por eso. Que peque por eso, por amasar a bola. Pero por non tela, non. O sea, é que a esta xente o seu é ter a pelota. O mellor é eso, tes problemas que creo que falamos aínda algunha vez, non? Que falábamos non moito tes desequilibrio individual, claro, íbamos, por fora, etcétera. Falábamos, por exemplo, creo que aínda falábamos na pretemporada da importancia que podía ter Mella neste equipo, porque todo o mundo a quería ao pé, e un futbolista como el que vai ao espacio, o mellor era a solución a problemas que te podías encontrar por eso, cando o Aubameyang xogara en punta, que ibas a encontrar problemas de que non amenaza a nadie. Entonces iba a ser un equipo moi moi buscar con Adama. Claro, pero bueno, aínda así, se tes a peloteros deste calibre, e xa dixo, non é que esteas indo ao Bernabéu ou ao Camp Nou, que por moito que teñas a Mario e a Matucci, no. Se vas ao Camp Nou non vas telo balón, póñeste como te poñas. Pero, ostras, que o falamos, o sea, que os rivales tamén importan, o contexto tamén importa, porque no fútbol ti xogas contra alguén. O Málaga é o equipo, quitaches o balón hai 3 meses en Riazor tamén, sí, incluso un baño na segunda parte, a nivel de ritmo de recordaba aínda Xurxo que o ano pasado perdes 3-0 na Rosaleda e probablemente fixeches mellor partido que o de onte. A nivel ofensivo, sí. Por lo menos foi un partido máis aberto no que produciches máis, obviamente cometeches errores impagables, o equipo desestruturouse moito máis, tampouco podes ir a eso porque igual che meten outros tres. Pero si buscar un pouquiño máis de, mira, pois se o que necesitamos é ter máis balón, de feito dixo Hidalgo de que igual aceleraba un pouquiño máis as xogadas moitas veces, bueno, pero que eso tamén tes que traballalo, no? E ten que ser unha cousa de, no, mira, vamos ter balón, vamos ir viaxar xuntiños, vamos estar tocando, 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 e se a perdemos, estar preto para tratar de recuperar, porque o que non podemos facer é replegar, meternos atrás ou ir arriba con unhas distancias enormes. Aí vamos morrer. Entonces, bueno, creo que o Depor está un pouquiño na nada, a medio camiño de todo, e esa indefinición, insisto, en segunda foille dando para competir, para saber sufrir, como dicía, e para, no momento dado, sí que pegar un salto a nivel de xogo e empezar a xogar ben nese treito final, pero en primeira creo que non che dá se non eres un equipo que polo menos tes claras as túas fortalezas. También es verdad que le sigue pasando un poco o bastante lo que le pasaba el año pasado muchas veces, que es que se contagia del rival y se adapta al partido del rival. Xa, pero eso pode ser unha virtud, pero contra o Málaga igual No, é un no. problema. Claro, no he dicho que sea una virtud. Non o decía No, como no, unha virtud. claro, no precisamente. No. Sí, pero eu creo que é un pouco como é o propio Hidalgo como entrenador, non? O sea, decíamos que eliges a sensación que elige a Loureiro por encima de Ede non pensando en propoñer, senón en contrarrestar. Eso xa che dá unha idea do que, sabes, porque en vez de decir, no, pero poño a Ede porque aínda que ao mellor flaquee máis tendo que salir de zona, vaime dar máis balón. No, eliges a opción de cando perda o balón ou cando non o teña. E daquela Bueno, aí tes que buscar un pouquiño o equilibrio. Sí. Ao final, no que se traduce todo, e poñemos este gráfico para os que nos estades La pizarrita de Xurxo. vendo, é un mapa de pases de Opta, do Depor, onte, e, bueno, insisto, obviamente isto hai que velo con imaxe, a xente que nos está escoitando en vez de ver Nadie quiere jugar con Aubameyang. ten complicado, pero vemos hai unha illa con número 7, Aubameyang Pierre-Emerick Aubameyang. necesita amigos. Bueno, demostra un pouco que o Depor foi eso, non? Un equipo moi falto de profundidade, con Luismi aí casi de tercer centrocampista ben, pero logo unha vez atopas a Luismi, Mario, a Matucci, Claro, non había que pasa? Non había ninguén. Vemos a Chimo e a Alti, o 23 e o 2, super preto, ninguén dá profundidade por aí. Jensen tamén un poquiño máis por dentro, pero bastante aislado. Bueno, a sensación é esa, no? De equipo que, sí, tocaba un pouquiño aí entre centrales, cos mediocentros, pero logo non sabía como progresar. E a única opción de progresar era Luismi, E tamén aí se apagaba un pouco todo porque nin o atopaches moito. De feito, vemos como as liñas que van cara a Luismi, pois prácticamente non, non Luismi hai, que non? cuando celebraban el gol le reclamaba a sus compañeros. Sí. Que estaba solo Que todo el estou rato. solo, joder. Sí. Sí, no, Aubameyang que tuve mirando hoxe pola mañán, dos 22 titulares, dos futbolistas que xogaron de inicio todos, foi o que menos tocou o balón con Juan Cruz. O sea, 20 veces tocou o balón, que casi mete dous goles. Que eso da igual, sabes? Pero, quero dicir, moi pouquiño do Depor en ataque, mirade o cuadro ahora que estamos poñendo de disparos. Claro, digamos que os disparos en vermello son os do Deportivo, os disparos en violeta son os do Málaga, e o grande que son eses círculos quere dicir a claridade das ocasións. Cando están con colorciño dentro significa que ese é o gol. Bueno, o gol de Aubameyang é clarísimo porque é Na sobre a liña. liña, porque obviamente fai o regate o porteiro e solo ten que empurrala despois. O Málaga ten esas dúas grandes ocasións, a do gol, que é o penalti, obviamente, e a de Chupe, que é a outra que é grandísima tamén aí no punto de penalti que falla, pero vemos que o volumen de disparos é moitísimo maior, no? O Depor prácticamente non salpica nada. De feito, hai un disparo aí no córner Cuéntale a la do gente que Depor, no nos ve. que é o de Luismi. No digo que le digas a la gente que no nos ve cuántos círculos hay de cada uno. Pois mira, no, é fácil, porque está Sí, aquí está arriba. disparos, 13 do Málaga, 6 do Depor. 6 disparos. Con un 12 de probabilidade de gol que non estaría mal, pero é mentiroso, porque o que quere dicir eso é que o de Aubameyang prácticamente foi un 0,90 e pico. Mais aló dese 0,90 e pico, porque é un disparo sobre a liña de gol, que obviamente ten unha probabilidade de gol casi do 100%, pois é que o resto, Pero é que a calidade das túas ocasións foi baixísima sobre todo e é houbo que moi pouco. É que che dá a sensación, son solo seis remates e son tres desde dentro da área. O sea, os tres de Aubameyang, o sea, nadie máis prohibido entrar na área, sabes? Como se fora un partido de balonmano, solo Aubameyang. E filtrei logo na segunda parte, que cando o partido pois se pode abrir un pouquiño máis, e na segunda parte temos ese remate do Aubameyang Que é un saque de banda. desde área que inventa el nun saque de banda, o intento de gol olímpico de Luismi, que é ese circuliño pequenísimo, porque obviamente non ten probabilidade casi de gol, desde o córner, e un disparo de Mario Soriano que non foi Hai que poñer as gafas para velo, eh? No, ni con gafas ni con Dificilísimo, nada. claro. Non se ve. Claro, é que iso, o sea, a produción do Depor foi moi pouco, ¿no? Generaches moi pouco peligro a un equipo que unha Que debería conceder. O sea, que debería conceder basicamente xa solo, porque ademais é un equipo que por naturaleza concede, pero que ademais está xogando cos centrales suplentes, o sea que o Málaga Ya, es una locura. O Málaga tuvo moitos problemas de lesións, estaba xogando con dous centrales que eran suplentes o ano pasado, xa non os centrales suplentes deste ano, que tamén o van ser, senón os centrales suplentes en segunda. Creo que dicimos que máis tipo de ser a Rosaleda empatar e en función de como foi o partido dicir, bueno, pois pode ser un punto bo. A miña sensación é que é un punto bo, pero porque estuveches por debaixo do que podes dar. Sí, un punto bueno porque estabas pidiendo la hora, básicamente. Bueno, vamos a hacer el power ranking. Venga. No, ranking solo. Ya no se llama power. ¿Por O qué le talento en gusta el orden. power, no lo entiendo. Ah, el talento en orden. Es que ya me lío tanto término nuevo, no puedo más. De verdad. El talento en orden, tu primer talento en Lucía tamén está costando, Bueno, pero tamén está buscando a súa identidade. Eu botei xa outro día tamén. Son 39 podcast con lo otro. Déjame un poco, ¿vale? Me exiges 39, demasiado 39 podcasts para haber anteriores dormido 5 horas. E moitas menos horas de sono Claro. hoxe. Vale, No vale, correcto, no vale. Sí, votaste el otro día, es verdad. Quien no votó y no nos hemos acordado de ella aún, es Bea Rizado, yo me acuerdo Bueno. todo el rato. Non te preocupes, Bea, seguro que hoxe tampouco se acordou de nós. Se No. sigue viva, Sabemos que empezó, que vio el partido, o sea, que empezó a ver el partido. No sabemos si lo A pesar terminó. de que non xogou Bil de A pesar de que no estuvo Bill de titular, estuvo ahí la tía al pie del cañón, pero no sabemos si lo terminó, ni sabemos nada de ella después. Yo le mando un audio hace un rato y no me contesta, o sea que, bueno, Bueno. esperemos que esté bien. Esperemos que esteas ben. Está de vacaciones. Creo que tengo na Seiros. Exactamente, está de vacaciones y ve a una fiesta le gusta. Exacto. Así que a todos. Bueno, en fin, ya empiezo a acabar. Vamos allá con talento en orden. Así es como quedó después del partido contra el Elche. Vamos a repasar solo los primeros nueve, ¿no? Básicamente, Leo Román está de primero, segundo Aubameyang, tercero Amatucci, cuarto Bill, quinto Soriano, sexto Ede, séptimo Villares, octavo Quagliata y cierra ahí el top 9 Ximo Navarro y luego ya le siguen los demás. Para los que no lo estáis viendo. Vamos allá, venga, empezamos por... Sí, ¿no? ¿Le damos? Sí. A ver si hoy Jorge me dijo las notas bien, esperemos que sí. Empezamos con Leo Román, que tiene un 1. Ahí sale ahí un +1 sólido. Explícale a la gente cómo va esto, porque no sí, se suma, ¿no? exactamente, vamos a explicar, o sea, ahora mismo o outro día ¿Qué como te era parece? Me dice. O outro día como era a primeira vez, foron as puntuacións directas ao círculo azul. Porque xa eran as puntuacións definitivas. A partir de agora o que vamos facer é manter as puntuacións que xa vos dixéramos O acumulado. Que era sumatorio acumulado e ao lado a nota que suman na jornada presente, que neste caso é a de Cando puntuemos a todos, xa vos facemos o acumulado. Xa vos facemos nosa suma, Exacto. Tranquila, Lucía, xa vai a suma Vamos, yo automática. non la iba a hacer. Non tes que sumar, non te preocupes. Yo quiero mucho a nuestros oyentes, pero yo no la iba a hacer. E aí ao final do talento en orden ides ver xa como queda a clasificación, xa vos reordenamos como se fora Eurovisión. Pensade como se fora Eurovisión. Genial. No sé si la gente ve mucho Eurovisión. Sí. Ti crees que non? Sí. Vamos. A mí no me encanta A Eurovisión. mí tampouco, pero eu creo No. que a xente. Pois pégache bastante. Me gusta Eurovisión a mí. Pues ¿Verdad? creo que no lo he visto. Sí, é verdade que sí. Además que siempre coincide con mi cumple por ahí, entonces tampoco, bueno, no sé, en fin, no vamos a entrar en este debate. Leo Román, que tiene un 1, bueno, bien, ¿no? Leo Román, bien. Boa nota. Que creo que lle birlan nas estadísticas, creo que lle birlan unha parada. Bueno, pues esperemos que no, porque es mi portero en la Pois Fantasy. birlanlle unha parada porque polo que vin solo lle dan unha, a do Juan Cruz, o disparo de Juan Cruz do principio, que a saca, que é un paradón. Un paradón. Non lle conceden. Non lle conceden ese disparo. Solo lle conceden unha na primeira parte o de Dotor, que é un disparo bastante fácil, cómodo de parar, que a chapa de feito, pero a de Juan Cruz, polo que vin, Bueno, pois a miña nota de +1 é por ese Me están robando, por esa así parada, como voy a ganar. por esa parada e polo xogo de pés que me está Sí, no, moi ben, encantando. moi ben. Que me está encantando. Estuvo De moi feito, ben. falábamos moito ano pasado de que os porteiros do Depor quitábanse o balón de enriba, seguramente por plan de partido. Ojalá se quitara máis o balón de encima, Leo. Leo Román está exagerando e dicindo: Eu non entendo de plan de partidos, eu vin a xogar ao fútbol." Exactamente. Pisa o balón, amaga, gústame moito na toma de decisións. ¿Quién es Unai Simón? De la Fuente, Bueno, mira. a ver, ao final un portero internacional Home. Non vai coa selección española previo ao Mundial, sino é porque ten ese bo xogo de pés, desde logo, máis parar e fai as dúas cousas, a min, de feito, Ben. certeza competitiva. Muy bien, te lo vendo por 50 millones. Bueno, seguimos con Chimo Navarro, primera nota negativa de la mañana. Bueno, no sé, en el gol mucha parte de ese error de Chimo también, aunque luego É o que lle prende a mecha, o que lle abre a porta a Noubi, non? De repente voló Chimo por aí. Sí, eu non sei que quixo facer. Eu creo que Mediu mal. Eu creo que mediu mal, pero creo que en parte tamén tuvo medo porque houbo E ya pensaba que igual iba alto. un medio malentendido con Altimira, estaba por aí tamén Rafita, e daquela como que porque no último momento como que encolle a cabeza un pouco, que hasta salta como medio cos ollos cerrados. Non sei. Démoslle un -1,3, que é a nota media de seguramente 2 -1 e 1 -2 de nós. Queda aí ese -1,3. Non estuvo. Máis alo do gol é que estuvo mal en general, moi incómodo. Non sei se viu outra tarjeta amarilla, creo que no, pero Sí, no, pero estaba non logo saliu Jaitame Estalle costando. e aínda lle fixo máis dano. O Málaga pediu posible penalti nunha acción que pa min non chega a ser, pero cuidado, estalle costando. Le está costando y además Chimo, que tardó mucho en renovar, que no sabíamos si iba a renovar o no iba a renovar, no sabemos tampoco si renovó con la idea de ser titular todos los partidos, porque se ve, a ver, el ritmo de primera evidentemente le está costando a Chimo, pero como es lógico, ¿no? Al final. Sí, no, de Bueno, momento. De tiene ahí momento. ese -1,3 y seguimos Sería con interesante que chegase un central para que Chimo non tuvese que xogar sempre. Puede ser, sí, puede ser. Pero bueno, que no sabemos si va a llegar ese central, ¿no? Porque tal y como está la cosa ahora mismo, A ver, mira que lo llevo pidiendo tiempo. Soriano dixera, pero ¿Yo para qué me fío de un hombre? Es que no, no debo. No debo, no debo. Claro. Fernando, el central, por Dios. En fin, veremos si llega o no llega ese central. Seguimos con Lucas Noubi, que, madre mía, la Noubi Experience, no sé cómo la tenéis vosotros, pero Bea sí que Ah, Bea sí. sí que estaba viva ao final do partido, que dixo: "Chicos, cancelo a suscripción a Noubi Experience." Dios mío, Noubi. Es que Terrible. lo peor es que ha salido en la foto de la semana pasada y de esta semana, de momento. Entonces, Y por errores diferentes, pero que demostran eso, falta de concentración e casi de conceptos defensivos, cando, home, ti a un central o mínimo que lle pides, por moito novo que sexa. Ademais eso, que está como non está metido, non se lle ve metido, chega tarde a a todas todo, as non participacións, sí. Non sei, é o penalti, Hay mucha gente diciendo que no es penalti. Bueno, non sei, eu hoxe en día vexo revisionismo histórico de moitas accións porque todo o mundo cree que non é falta a favor dos seus equipos, pero a mí parece un penalti como unha casa. Tan tonto como claro, vamos, a mí o sea, me ti parece tamén. estiras a perna a 2 metros, por moito que estés recollendo, é que, vamos, De hecho, perdón, le preguntan a Hidalgo, un medio de Málaga en la rueda de prensa, y simplemente se queda callado y le dice: "¿Hay contacto o no hay contacto?". Y el chico del Málaga le dijo: "Sí", no sé qué, pues ya está. O sea, eso fue lo que dijo Hidalgo sobre el penalti. É que é un error de concepto tras outro, no? Chega Rafita, Non sabes ou non te lembras nese momento que é diestro, daslle por dentro a solución cando non lle podes dar a ningún xogador, pero menos a un tipo que é diestro que ven pola esquerda, e ademais de darlle a salida por dentro, lle metes a perna. A mí parece penalti bastante No, A mí tamén me evidente. parece penalti. Hai contacto porque aínda que estea recollendo a perna e que aínda está coa perna Pero é fora que de ademais lugar. moitas veces dise, non, que no fútbol de hoxe onde se mira todo co VAR, que a cámara lenta axuda a que sea penalti. Neste caso eu creo que a cámara lenta incluso Minimiza o efecto. Minimiza o efecto, pero ti se vas rápido a esa velocidad, por moito que teas quitando a perna, o xogador xa está pasando por aí, a perna xa estaba aí, e non é siquiera que ti quedaras quieto. O sea, tiraches a perna, estás ocupando un espacio. A ver, que a mí paréceme moi, vamos, paréceme un penalti, penalti moi claro. A mí también, bueno, tiene un -2,3, no vi, madre mía. Seguimos con Loureiro, que ya lo comentamos antes un poco, pero bueno, bien. Un bo partido, Cumplido. solvente. Cumplidor Tiene un que 0. non é pouco. Un cero que é unha nota un suficiente. Para el partido de ayer, sobre todo. Sobre todo, exacto, non restar é bo. Non restar é bo. Sempre é bo na nosa escala, pero neste caso aínda máis. Mucho más, todavía más. Yo no sé dónde están, aún no les ubico. No 17, porque tiña un -1 de non xogar o outro día. Claro. Cierto. Y seguimos con Altimira, que bueno, sigue ahí muy lejos del nivel que nos tiene acostumbrados. No sabemos en qué pico, ¿no?, alcanzará ahora en primera división. Pero bueno, esa Sociedad Chimo Altimira, de momento, nada que ver con el año pasado. Creo que coincidimos os tres porque a nota media é Sí, menos tal un, cual. así que temos que dar os Unánime. tres un -1, -1, sí. que é un suspenso, un 4 sería. Nas notas do 10 ao 0, a mí non me gustou nada Alti e que non lle estou vendo ningunha das súas cualidades. Claro. O sea, No, o único que nos queda aquí a esperanza é que no esté bien. que sea cuestión esa, non? Que sea cuestión Física. de estar mermado, que sea cuestión física e que lle este costando por eso. Pero bueno, obviamente é un tema a seguir porque necesitas algo na banda dereita, non podes xogar cunha man atada á espalda. Es que tampoco sabemos cómo está, porque lo que comentamos siempre, pretemporada no hizo prácticamente, sobre todo el final, luego de repente titular. A mí sorpréndeme que estea xogando tanto despois de facer tan pouca Es que é pretemporada raro, é como raro. Llense. Que sei que obviamente tes moitos problemas físicos, no? E non tes tantos xogadores aí na banda dereita, pero uf, estás lle pedindo a Alti unha exigencia que igual ahora mismo por nivel físico non pode dar e tampouco un futbolista que na súa carreira demostras estar sobradamente preparado para a primeira. Entonces, Sí. Bueno, tiene un -1 Altimira. Seguimos con Lorenzo Amatucci, que si el año pasado nos poníamos las gafas con Mario, nos vamos a tener que empezar por Amatucci, Sí, que gafas, porque que de gafas leva momento, Matucci? A mí con Matucci que hai que poñer é un traxe Algo así, italiano medio hay que tú, traer, claro, sí. Joder, Xurxo. Hay que traer algo italiano para Matucci. Tiene un 1,3. Podo poñer o himno outra vez, xa non está Mulati. Ostras, exactamente, o himno italiano. Es verdad. Ya, pero es que eso ya es como de Mulati. Sí, no, a Matucci El nivel de Amatucci merece algo para. Pensaba, eu creo que vilo un pouco, non? Pero destello de Edes, pero dos que non xogaran en primeira división, porque Leo Román e Aubameyang son certezas, e un espérase que sean certezas, pero a Matucci, por moito que esperabas, ou por moito que o víramos o ano pasado e pensabas que Seguía siendo en segunda. que podía bo nivel, era a segunda. A sensación é que está rendindo moi bo nivel. A mí está me gustando Moi ben, moito. De feito é decisivo no gol a pesar de que non dá asistencia nin No. o marca outra vez con ese pase vertical que esconde moi ben precisamente para despistar o Málaga e meter o balón aí filtrado a Luismi Cruz. Non foi o único que deu así, dirixiu moi ben o equipo desde atrás, está sempre ben colocado a nivel defensivo, eso lle permite pois non ser unha debilidade sin balón e poder chegar aos duelos e medio competilos, ademais. A min gústame moito, está me gustando moito tamén. Está sendo unha certeza moi clara, un xogador que leva manija do centro do campo fantástico e era un déficit que tiña o Deportivo o ano pasado ali, que aí que non encontraba esa peza que lle des un pouquiño todo. Bueno, coa Matucci de momento, chapó. Pues tiene ese 1,3. Seguimos con Mario Soriano, que es raro lo que voy a decir, pero tiene un 0. Mario Soriano. Acabó fundido otra vez Mario. Sí, Mira, Mario mira é como o reverso de Amatucci, o sea, Mario ahora está tendo que facer moito máis, está tendo que abarcar moito máis campo porque Amatucci ten ese compañeiro posicional, pero claro, se o equipo non ten o balón, Mario vai sufrir moitísimo. Puido aparecer pouco. Pouco, o sea, puideron encontrar pouco, aparecer sempre acaba aparecendo e acaba organizando, pero claro, acaba, o sea, que Mario, a mí paréceme significativo que Mario acabara sustituído. Outra vez. Onte foron máis minutos, tuvo 82 ou 83 minutos, pero paréceme significativo porque non é un cambio de, vale, estás cansado, no, é un cambio de vou romper. Sí, y es un poco lo que comentaba antes, me repito otra vez, que la gente ponía mucho en plan, es que bueno, es que ahora el ritmo de primera, no sé qué, no es el partido tampoco para decir que Mario a lo mejor contra el Atlético de Madrid, yo qué sé, en plan, dices, bueno, pues le pasó por encima, no es tampoco No el partido sería o para que caso. Mario acabara tirado en el No, suelo no. Creo que é unha pidiendo el cuestión cambio. colectiva, de que non estás cómodo nese plan de partido, nesa dinámica de xogo, acabas tendo que traballar moitísimo, non tes ao lado a un tipo como Villares, que foi o que máis lle axudou o ano pasado a non ter que percorrer a mellor tantos metros a tanta intensidade porque abarcaba máis campo, o que dicías ti, tes que ser ti o que abarque tamén moito campo, e é que Mario tampouco lle podes pedir que traballe sin balón unha animalada a pesar de que ten motor, porque acaba fundido. Se ademais non o atopas nunca en campo contrario, porque prácticamente todas as intervencións de Mario foron en inicio de xogo para axudar a dar salida de balón con Amatucci e demais, é que queda es un partido un pouco de, vale, suficiente e gracias. Non está cómodo e que Mario non está cómodo é unha malísima noticia. No, desde luego, vamos. Ese cero de Mario es una malísima noticia. Es que no nos tiene acostumbrados, claro. Bueno, tiene un cero. Seguimos con Quagliata, que tiene un menos 0,7, de así de repente. Esas son as que che gustan. No, son las que no entiendo. Pois Menos entiéndelo fácil. 0,7 es Démoslle os dous un menos un e ten cero. O sea, vosotros un menos uno y yo Claro. un cero y gano yo casi. Bueno, no ganáis vosotros. Oh, Ya, Gano yo. no, 0,7 é pero casi conseguí bajarle Ti eres as das que vai ao súper e ve 0,99 e di, ah, vale menos de 1 euro. Sí. Sí. Yo soy de las que siempre ve el vaso medio lleno. Bien. Eso es lo importante en la vida. Pero bueno, eso, que tiene un 0,7 Quagliata. Decíais ayer que no sabéis si corre mucho o corre o No, moito corre, o bracea mucho. Corre moito, pero Entrega nunca le falta. Corre o sea, moito, pero a Quagliata. eu puxen no uno por uno que corre moito, pero non sempre sabe a donde. Jorge. Sabes? Sí sabe. No, sei, está sí que un pouco alocado. porque moitas veces soy porque pode Pero ¿por qué moitas eres veces así, un pouco Claro, revolucionado no, siempre, ¿no? se ten este tema de oficio que destacábamos moito ano pasado, que é necesario, non? A veces de saber ir, de ser perro, pero claro, a veces eres perro e a veces perréante. Cuando el año pasado ponía 355 centros sin Claro, no, este ano hubo varias, ademais nótaselle incómodo, o sea, eu creo que o Depor, a maioría dos xogadores o que lle está pasando é que están indo ao límite. Entonces, cóstalle moito tomar decisións, houbo Quagliata, houbo onte varios balóns que perde e despois deixa a súa marca porque el quere correr. El quere correr para que se vexa que el se está esforzando, pero ao final o que genera é un desajuste nun lado, Jensen tuvo que taparlle chegou antes a defender o extremo varias veces porque estaba moi alto e a veces como que non lle daba, non sei, Non lle axudou tampouco o plan de ter No. que saltar tan lonxe. El Probablemente no. lateral a lateral contrario, ostra, era unha distancia Sí, pero bueno, bestia, pero non sei. Non está cómodo tampouco e dá má sensación de que está moi solo nesa banda esquerda, precisamente Tamén, porque o Depor o que busca aí é meter ao extremo esquerdo, que está sendo Jensen, moi por dentro, precisamente para potenciar ese xogo interior. Non estás tendo xogo interior e cando atopas a Quagliata fora, que está moi solo, e Quagliata non é un xogador autosuficiente, para nada, para nada. É un xogador que entende ben o xogo, que se entendía moi ben con Yeremay, pero non ten conducción para progresar, non ten regate, non ten un centro tampouco espectacular, entonces, como podía ter Escudero, por exemplo, ou Angeliño, que o melón de Angeliño, cuidado. Entonces, Cero está gustando minutos. moito. Cero minutos, minutos de Ángel. Cero de 180. E nin Tú ves el amago de vaso salir. medio vacío. Eu de momento vexo a cero. Vexo o vaso vacío de todo. Por lo menos outros minutos de Sí, Angeliño. 0 minutos Angeliño en la Rosaleda, es verdad. Home, que a ver, que é un pouco máis ou menos normal vendo o que se viu no Teresa Herrera, é o que dixo el despois na súa presentación. Sí, estará poniéndose a Pero quero dicir que moitas veces, o sea, Alti tampouco tuvo pretemporada, moitas veces aproveitas os partidos rodar. para rodalo, eh? Entonces debe de estar aínda, pues que eso que non debe ter aínda o mínimo para poder competir. Bueno, pues tiene ese menos 0,7 Quagliata. Seguimos con Jensen, que sigue buscándose, Estou supongo, desolado. por el campo. Lo vendió en la Fantasy, Jorge. Te vendí. Hoy entré en la Fantasy con mi recordatorio de Jorge de todas las mañanas y ponía "Jorge Lema vendido", bueno, no sé cómo lo ponía. Ay, y yo, no, se lo mandé con un corazón Mandou roto, un en plan, corazón roto. ¿esto qué es? Deixou de Mandou un confiar xa. Pero sabes, Tienes muy poca paciencia tú con la sabes o que gente. din, non? Que a Mañana veces nos vende a nosotros. Sabes o que din, non? Que a veces cando queres a alguén tes que deixalo ir. Así será eso. Será eso, si no será el Para partido volver de a ayer. reencontrarse nun futuro mellor. Claro, efectivamente, sabes? Eu confío nel, pero creo que ahora mismo necesitamos darnos Sí, no, lo que quieres es ganar la Fantasy. No mientas, es que qué manera más bonita de decirlo. Bueno, tiene un -1,3. Sí. Jensen. É que a única vez que fixo unha xogada made in Jensen foi xusto antes de ser sustituído. E sacou que unha recibiu tarjeta, entre non? líneas, acelerou e sacou unha tarjeta, ¿no? Dá a sensación de que todavía non atopa o espacio, de que non está cómodo, que non entende os compañeiros. Que, Mal. que vías, sobre todo vías como facía Luismi, que moitas veces, o sea, neste caso pode ser solo unha cuestión de tempo, non? Vías como facía Luismi, como sempre Luismi estaba solo, e vías como se movía Jensen, que realmente era casi como un rol espello, un nun lado e outro noutro, e había unha diferencia importante, importante. Entonces, bueno, a ver, que vai collendo un pouquiño de adaptación, pues tampouco tuvo pretemporada, entonces tampouco sabemos cal foi o problema que tuvo en pretemporada para ver, pero bueno, de momento Adaptándose, sí. Ganeille cartos na Fantasy, eh? Sí, Un millón e pico. Solo haces negocio. Jensen, yo te ficharé, no te preocupes. En mi equipo hay sitio para todo. Onte dixenche se querías, díxeme que no. Hombre, así de una no, pero yo no sabía que lo ibas a vender. Pensé que era una oferta en plan rollo, bueno, si lo quieres pues te lo doy. Pero no sabía que lo ibas a vender. Yo te ficho, Jensen. En mi equipo hay sitio para todos vosotros, no os preocupéis. Pequeños, le falta decir. Pequeñito, yo te ficho. Y total no me llevo a nadie en el mercado, porque la gente empuja muchísimo. Yo flipo, de verdad. Será máis rica do cementerio, Lucy. Ya, tengo muchísimo dinero. O sea, muchísimo, pero no os lo imagináis el dinero que tengo. Pero claro, no puedo hacer nada con él porque si pujo y no me llevo a nadie, pues nada, pues ahí seguimos. Venga, vamos con Luismi Cruz. 1,7 tiene Luismi, muy bien. Muy buena nota de Luismi. Buen partido. Bo partido de Luismi. Asistencia, pero a min gustoume eso. Prácticamente xa comentamos que foi a única solución para progresar do Deportivo máis aló de o que inventase Aubameyang. Non me gustou que Hidalgo deixase de apostar por Bil, de feito logo saliu Bil e un pouco lle quitou a entendiste razón. menos, ¿no? Claro, de decir, ostra, é que Bil ten que ter máis minutos que 10. Claro. Sí, por lo menos si es suplente que tiene que sacarlo. Sí, efectivamente, o sea, o que falábamos, o plan inicial convencíanos a idea de cambiar a Luismi para facer eso, pero non pode ser. Sobre todo tal e como estaba o equipo, cando xa renunciara a xogar, que non tires do teu atallo a salir de atrás, porque botáronlle, sabes, tiráronlle tres lavadoras e baixou as tres, Bil. Con tres centrales, ademais, claro. Pero bueno, moi ben Luismi, o sea. Sí, 1,7. Y por último, del once inicial tenemos a Aubameyang, que tiene un sólido 2,7. Sí, bien también. Menos mal que viniste, Aubameyang. No, en serio, eh. Ah, é O sea, unha locura. no sé qué seríamos É unha sin locura Aubameyang ahora mismo. O sea, é que Porque es que te saca peligro de la nada, entonces. Claro, é que o gol este que non é tan espectacular como outro día, sabes, eu pensaba onte, non é tan espectacular porque non tes o No, control ese, claro, pero é un ese regate pero ti co control. posta a pensar nos delanteros de oito equipos de primeira división No. que se supón que van pelear a permanencia co Depor e non hai ningún que o poida facer, o sea, esa asistencia solo existe, que é unha gran asistencia de Luismi, pero solo existe con Aubameyang e con outros, ao mellor, sete delanteros en primeira división. Entonces, Sí, total. Totalmente. Sí que ao principio do partido non estuvo moi preciso con balón, non? Tuvo varias accións aí que eu creo que aínda non ou aínda confía demasiado nos compañeiros e busca cousas demasiado complejas, non? Eu creo que vai un pouco por diante. Vai por diante deles. Pero claro, que se inventa outra vez ese gol Bueno, y que corriendo hasta el minuto 90. No, é que ademais, claro, o sea, os intangibles, o sea, ou hai varias carreiras defensivas es que, al que final se de mete todo, que se mete 60 metros para atrás para tapar unha contra, para axudar, o sea, Unha locura. Despois a min tame gustando moito, comentábamos a semana pasada, tame gustando moito ademais o plan no que veu, non veu en plan estrella para nada. Contrario, primeiro Houbo que varios curra. Houbo varios desmarques que lle deron un pase demasiado largo e tal, nin caritas nin nada, un No. aplauso, un ok, o sea, vamos, Totalmente. é que mira que era difícil responder ás expectativas, porque claro, cando ven o Aubameyang no Brand, todos No, todos flipamos. O lógico sería que non respondese Non de primeira, claro, se quedara un poquinho por é que eu debaixo. creo que incluso está, polo menos nesta puesta en escena, está sendo incluso por encima das expectativas. Eu esperaba, pero Pero, ostras, é que está sendo todo, ademais é como redondo, non está sendo, non está en plan como se chama moitas veces no deporte americano, non veu en plan diva aquí a que eu son a estrella. Non, veu a traballar como un máis e despois, claro, despois a ser diferencial. Totalmente. Es notable alto para Aubameyang. Sí. Y bueno, vamos con los cambios. Empezamos con Villares, que tiene evidentemente un menos 1,7 por Pola ese asistencia, error terrible. Pola asistencia perversa. Error terrible de Villares. A Chupe. Yo creo que Chupe dijo: "¿Qué?" Claro, home, claro. Bueno, y claro. fallar eso también para matarlo, pero bueno. Sí, claro. Bueno, pero porque sería pola sorpresa. Porque Sí, porque se la encontrou ese balón, encuentra de sabes, repente. Puxo a cabeza simplemente. Sí, totalmente. Bueno, error en ese pase. Pa mí non está facendo un mal partido, pero claro, ese error é invalidante. Ese É error que esos son os problemas. Y eso que no entró. O de sea, ejecución e sobre todo de concepto. E preocúpame porque Villares xa é un xogador que non se atreve moito no pase, para unha vez que se atreve, Vais a atrever menos. Claro, que se atreva así, pois igual ahora aínda é máis conservador no pase. Sí, pero sí que de novo daba a sensación, como outro día contra o Elche, de que lle estaba sentando ben ao equipo, dicíamoslo outro día, non por ser Villares, senón por ser unha peza máis no centro do campo, que eu entendo que aí está o xogo da manta, se tes un centrocampista máis, tes un delantero menos. Pero sí que daba a sensación, outro día contra o Elche veulle ben, e onte daba a sensación de que lle podía ir ben, pero eu creo que tamén esa ocasión creo que acabou tamén por meterlle medo ao equipo e que dixo: No, vamos a sacar de encima, como sea". Sí, non estuvo ben onte Villares. No. Pero bueno, nos calmamos todos, ¿eh? Que, Bueno, Bueno, lo que hay que leer, ¿eh? antes dese error, ten varias intervencións dentro da área A mí me estaba de gustando. valor gol, eh. A mí me estaba gustando o partido. Ya, pero ya sabes Por cómo eso es. Sí, claro, no, que bueno, isto é o de sempre, pero creo que se pode ser crítico con Villares. Sí, vamos. Sí, y se puede decir que es un error gravísimo. E entender todo. que igual aí hai que fichar algo, incluso, e non Antes xa había que fichar algo antes de que se lesionara Noé. Fernando, mi medio centro físico. Mi centro. Pois ahora aínda máis e Pero bueno. pode ser crítico con Villares e non ser un Un faltón. maleducado, por ejemplo. Un faltón. Sí. No, es Hai verdad. que ler cada cousa en redes sociales que, bueno, que sabemos como son as redes sociales, que parece, pero bueno. Sí, pero es verdad que con Villares, o sea, si ya por lo general en la vida una cosa mala pues se equipara con 200 buenas, ya con Villares ya es una locura, vamos. O sea, puede hacer Villares 3.000 buenos que a la mínima ya está la gente ahí para saltar. E logo Mientras está, hacía esas 3.000 buenos, e logo estaba está callada. o reverso, que é ensalzar a súa competencia. Neste caso a Teun, que Que no sabemos nada. que non sabemos nada. Que le vamos a lanzar un mensaje a la gente. Si nosotros no tenemos ni idea, pero si Hidalgo no pone a Teun, que es el que le ve todos los días, digo eu tendrá un motivo, ¿no? Para digo no poner a Teun. No lo sé. que non botará pedras contra o seu tellado Digo yo. e é máis, eu si me atrevo a decir que a min Teun, salvo o partido de Compostela, que, ollo, igual non hai que tomalo como referencia, porque era o primeiro partido de pretemporada contra un rival de Segunda Federación recién ascendido que levaba 2 días adestrando, salvo o partido Pero contra eso é Compostela, porque non me gustou nada en polo pretemporada. general a xente non se fía dos entrenadores, porque se vos fijades, é moi curioso que a xente pide a Heiselhard, pero non pide a Ricky. Que en enero Ricky viña para sentar a Villares, pero como a Ricky xa o viron, ahora nadie está dicindo: "Ostras, Como é non que pon a Ricky?" Como non pon a Ricky? No, ahora é como non pon o que non vimos. Claro. Pues Pero que él sí vio. Quiere decir que Hidalgo sí ve. Claro, No sabemos, no tenemos ni pero é que idea. ao mellor Que igual sale Hai e lle senta ben o equipo. Total, Igual, totalmente. Sí, que no tenemos ni pode idea, ser, lo digo. pode ser, por eso, Lo digo. pero igual bueno, que non. confiemos un poco también en el trabajo diario que se hace en Abegondo, Claro, ¿no? Porque por eso. Sí, por eso. Pero le veremos No, sí, a Eiselhard claro. seguro y podremos juzgar viéndolo. Bueno, Villares tiene ese menos 1,7, te seguimos con Mella, que tuvo muchos minutos Mella, y tiene un menos 0,7. Menos 0,7. De verdad, es que estas notas, tío. Sí. Bueno, Non me gustou tampouco, moi pouco atrevido, Tímido, ¿no? tímido, Está como incómodo. Lejos de lo que debería darle al equipo saliendo desde el banquillo. Exacto. Claro. Lejos de ser un revulsivo, O sea, se poñemos o listón ou no que pasou que foi en Florencia, non? Contra a Fiorentina, nese amistoso que saliu desde o banquillo e Contra o contra Génova. Ah, foi contra o Génova. Sí. Sí, pois, sabes, nese amistoso que diste: "Vale, esto está ben. Está perfecto isto". Tampouco che vou pedir, non che vou pedir máis, e menos agora, claro, e menos agora que está aínda volvendo da operación e tal, pero que como que se lle ve eso, como cohibido, como, bueno, como medoso un pouco. A ver se tamén, bueno, como falábamos no caso de Alti, se co paso dos partidos vai collendo un pouco Creo máis que ten que creelo un pouco máis e Creo que teñen que facerlle creer nel un pouco máis nas posibilidades que teñen, porque a mí dá a sensación de que está eso, como falto de confianza, xa non só pola lesión, sino nas súas propias capacidades futbolísticas, e home, non é un virtuoso, pero creo que ten nivel dabondo para ser un carrilero interesante en primeira división e ten cualidades, certas cualidades para destacar en algúns aspectos, entonces non están nin sacando eso. Sí. Bueno, tiene menos 0,7 y seguimos con los tres últimos que tienen la misma nota, pero vamos a ir uno por uno porque cada uno tiene, ¿no?, lo Sí, suyo. Podemos Justo comentar. Estos tres, tenemos a Ede, que tiene un 0, que al final salió, nos tumbó la teoría de que pudiera tener molestias o no. Sí, pues aí foi máis Estuvo no bien Ede máis outra vez. Noubi que nunca do outro día, estuvo ben, pero tamén se flipou un pouco. Pero también contra el Elche una vez se flipó un pouco. A verdad que creo que vamos ter que Me transmite un poquiño máis de solvencia que no. Sí, a min tamén. A min xa solo polo tema de como sale metido aos partidos, máis concentrado. Dame unha sensación completamente diferente a nivel de concentración e a nivel de agresividade e así, non? Como que é consciente das súas capacidades, pero menos que Noubi. Entonces, Entonces, dos riesgos que podan existir, sí. Claro, máis pesimista máis que Noubi. Pesimista que Noubi, exacto. La Ed Experience tenemos. Bueno, tiene un 0 Ede y tiene un 0 Yeremay, que debutó en primera división. Volvió Yeremay, tuvo minutos ayer. Evidentemente tampoco podíamos esperarnos nada Llevaba 3 meses sin del mundo xogar. de Yeremay ayer, exactamente. Pero bueno, buena noticia de que ya se les empieza en el equipo, por Que volva ao campo é unha boa noticia. No, Bueno. sí. E incluso que se atreva, ¿no? Porque falamos de Mella que sale e non se atreve, Yeremay, bueno, outra cousa non, pero Sí, poucas veces pero David en Italia también se atrevió un pouco y luego de repente Claro, pues veremos sí, isto é cómo probable que non sea lineal tampouco, que ao mellor haxa picos e Y a ver valles. Cómo está Yeremay. Claro. Lo bueno es que siga y que ahora no vuelva a caer. Ten que coller minutos e eso, non recaer tal cual. Tal cual. Y por último tenemos a Bill, que tiene un 0, pero porque tuvo pocos minutos, porque si no rápidamente se Eu hubiera ido a dudei. Estuve a punto de Yo dudé Eu también. dudei tamén. Yo también dudé. É moi pouco mostra. É moi pouco, Moi pouco. Pero bueno, é que claro, ostras, é que sobre todo de repente non estás dicindo: "Bueno, non vou poñer a Bill porque está aí Pubil, sabes, ou Rudiger ou así", no, estalo mandando a chocar contra centrales probablemente do seu nivel. Ou peores. Ou peores, pero como pouco, xa non estou falando a potencial de Bill, estou falando a ahora, hoxe, a 25 de agosto de 2026, os centrales do Málaga probablemente sean, como pouco, do nivel de Bill. Ostras, co equipo co mal que estaba pasando o equipo na segunda parte, sacou antes un pouco. Sí, foi o teu atallo para mellorar no xogo o ano pasado. Decíamos que o Depor mellorou na segunda volta do ano pasado, cara ao final, tamén porque se afianzou o Bill aí, entre outras cousas, o que non ten sentido é que no momento no que sufres, pois non O momento no que sufres, no que Aubameyang estaba pedindo papas, que estaba Pasa que creo que era estaba eso. fundido, claro, non quería facer Quería o cambio meter a Yeremay e non quería quitar a Aubameyang, entonces dicía, igual me desequilibro un pouco con tanto dianteiro. Sí, pode ser, pero, Pero non sei, tes que pero buscar dou a encaixe a sensación, Bill. e xa che digo, chocou tres veces contra os centrales do Málaga e ganou todos os duelos, incluso se foi en velocidade, un que non é o forte No. de Bill. Pero bueno. Bueno, pues tiene un 0 Bill y ahora vamos a ver cómo evoluciona esto, ¿no? Sí, espera, primeiro Como cambia. os menos un, os palitos, os que non xogaron, Ah, los que no jugaron por decisión técnica. Claro, e agora ven a fantasía. Y ahora viene la fantasía en la que Aubameyang va a liderar esta liga, esta clasificación, perdón. Aí está. Bueno, pues Ahí para está. los que no nos escuchan, no nos ven, escuchar esperemos que nos escuchen todos. Está ahí primero Aubameyang, segundo Leo Román, que baja, le quita a Aubameyang el liderato, sigue a Matucci, cuarto Bill, quinto Soriano, sexto Ede, séptimo Luismi, octavo Yeremay y cierra el top 9 Quagliata ahora mismo. Que curioso que os tres primeiros estean Aubameyang 5 puntos, Leo Román 4,5 puntos, Amatucci 4,3 puntos e logo o desierto O desierto, sí. e Bill Ensongo con 2 E Bill Enson puntos con dous. De cuarto, ¿no? E parece moi curioso tamén os que pechan a lista. Obviamente sabedes que penalizamos aos que non xogan por decisión técnica, caso de Barcia, caso de Angeliño, caso de Teun. Pero ah, bueno, vale, pero ¿por qué hay dos huecos abajo libres, 27 y 28? Porque Porque non. queréis que lleguen dos fichajes. Porque aínda non. Non hai máis, Non xogaron non máis. xogou Claro, máis pero ¿y por qué xente. ponéis 27 y 28? Porque vai haber máis xente. Noé vai debutar en algún momento, ten que chegar Home, máis. Ya. Pero podéis no ponerlo, ya lo añadiríamos. Después queda ahí como feo, ¿no? O que queda feo é o oco sin. Buah. Sí, estou de acordo. Estou de acordo. Es broma, Muy es bien, facelo broma. Ok. Queda súper bien. Es broma, Gor. Vale. Por Dios, es broma. ¿Cómo iba a ser No, verdad? Ok. No, esos son para Adama Traoré el 27 Tomo nota. Y Noé 28. Y para el Central el 28 y para Ojalá. Noé el 29. Tomo nota. Barbaridade a nota de Noubi, ese menos 4,3. Xa, en dous partidos. En dous ¿Dónde está partidos. Jack? A ver, o sea, a menos de menos 2 por partido, ¿eh? Ojo. Sí, porque lo cierran, quitando a Ferllo y a Germán, que no puntúan evidentemente, cierran el ranking Noubi con menos 4,3 y luego Jensen con menos 2,1. Y Angeliño con menos 2, que no jugó ayer. Barcia menos 2 y Teo menos 2 también por ahí. Bueno, pues Ojo, así queda. Después del partido contra el Málaga, veremos cómo evoluciona este domingo, que vuelve el fútbol a Riazor contra el Valencia. Un poco más sensación de primera, ¿no? Que el otro día contra el Elche Pode ser. para mí no me daba tanta, Sí, quizá, porque no hacía tanto que Dous te enfrentabas partidos a él. que son que con aroma a segunda, ¿no? Porque los disfrutamos estes anos. Exacto, en plan, exactamente, no Claro, hacía tanto que te aínda enfrentabas xogamos moi a ellos. recientemente, claro. Sí, co Valencia sí que Pero ahora máis viene. nin na Copa, claro. Fai moitísimos anos. Pero veremos cómo está Riazor con todo lo que está sucediendo con la afición, que vuelve a pedir que se vaya de naranja este domingo contra Valencia. Pero bueno, es la que hay. Y una afición que también estuvo presente en la Rosaleda, que tenéis la noticia en la web, que me comentaban ayer algunos aficionados, bueno, lo de las entradas que tenían que ir a recogerlas presencial ahora con el nuevo sistema y tal, creo que no hubo ningún problema, pero aún así es curioso porque el Depor hizo sorteo para repartir las entradas, repartió todas, hubo gente que se quedó sin entrada incluso, que no le tocó, y había mucha menos gente en la Rosaleda de las que se entradas esperaba, ¿no? correspondientes. Yo me imagino que gente que le tocó luego pues no la O non puido compró, ir. o, claro, eso hay que darle una No, vuelta al oye. sistema porque seguro que mucha gente hubiera querido ir y se quedó sin ir. Pero bueno, eso, me comentaban que hubo buen ambiente, que se animó mucho, que sí que se cantó Maratón Solución y alguna cosilla, pero muy poco, que se centraron mucho en animar y que le daba mucha envidia a la gente el ambiente de la Rosaleda, ¿no? Eso sí que me lo decían los aficionados del D, porque llegas allí, un equipo como tú, que lleva 8 años justo lejos de primera y que, bueno, pues la Rosaleda estaba a reventar ayer, 29.000, 12 personas, pero vamos, bárbaro. Lo veías y llenazo, llenazo, una afición que también ha estado siempre ahí apoyando a ese equipo. Sí, llenazo como foi Riazor casi o primeiro partido. Llenazo igual, porque en Diferencia. Riazor hubo 29.000. 29.000 Claro, y pico. xente houbo, pero o ruido non foi o O mismo. ruido. Pero no, ni parecido, claro. Entonces, nada, hablaron, después de lo de que pasó con Chimo Navarro en zona mixta, habló Hidalgo, fue el primero en hablar, no habló jugador esta semana, ninguno, pero habló Hidalgo el sábado, el domingo. O domingo pola mañá. El domingo en la previa y habló del tema, vamos a escucharlo. Bueno, al final yo vuelvo un poco a lo que dije en su día, ¿no? Pues esa sensación de tristeza, de saber que hace tiempo o hace poco tiempo estábamos viviendo situaciones increíbles, que vivimos todos juntos. Yo entiendo perfectamente el sentir de la afición, se puede expresar como crea y ahí tienen todo mi respeto. Lo único que puedo prometer es que nos vamos a dejar la piel, que vamos a ir con todo a Málaga, vamos a intentar darle la vuelta a la situación con trabajo, inculcar esa exigencia y esa urgencia que necesitamos en el día a día y a partir de ahí, pues esperar, ¿no? Y yo durante muchos días sueño que volver, ¿no? Volver a como estábamos hace unos días, con esa unión en la que nos ha hecho poderosos, nos ha hecho fuertes, nos marca la diferencia y ese tiene que ser el camino. Hay otra pregunta después que le sigue a esta, que también es sobre el tema social, en la que le preguntan que cómo está, bueno, que qué le transmiten desde el club o cómo está, y dijo que está trabajando el club. No sabemos exactamente si habrá novedades respecto a esto o no, pero bueno, a ver, bien hablado, ¿no? ¿Qué quiere decir? ¿Qué vas a decir? O sea, muy bien. Facen un moi bo discurso. Creo que se lía no medio porque dá a sensación de que empeza a decir "trabajaremos nosotros para dar la vuelta a la situación", como si fose que a afección non estuvese animando porque o equipo está xogando mal ou Sí, eu mal. creo que aí Yo foi creo que era como como añadir, había que añadir a cuota o toque de rueda de prensa Un poco nosotros prototipo. Contribuimos con lo nuestro y luego lo demás. Pero Puede sí ser. Que ao principio e final a min gústame moitísimo. Creo que é fácil dicilo e o que ten que dicir e non pasa nada, pero aínda así foi bastante contundente. Non sei, gustoume moitísimo e creo que ese ten que ser tamén un discurso que non pode o club obvialo, que si hai que buscar unha solución, porque é evidente que hai que buscar unha solución polo ben do Deportivo Cuanto antes. e canto antes, porque Si non hai unión, se non hai apoio de Riazor, vai ser moi difícil lograr a permanencia en primeira división, co que custa subir a primeira división, xa o sabemos. Entonces, creo que ese tipo de mensaxes son fundamentales que salgan desde o club. Obviamente, Hidalgo non é o responsable desta situación, pero non está de máis que No, cando se lle pregunta, y pois poidan expresalo. Totalmente, eso desde luego. Y que, bueno, yo creo que esto se va a solucionar, pero porque yo vivo en los mundos de Yupi. Pero, o sea, que en el caso de que no se solucionara por lo que sea, que esto se haya roto para siempre y que bajes por lo que sea segunda, en segunda tampoco se va a solucionar. O sea, quiero decir, ahí puede haber un problema muy a largo plazo ahora mismo, pero esperemos que no se llegue hasta Coa ahí. ferida dun descenso. Exactamente. Esperemos, no va a decir la gente, o sea, en segunda: Bueno, pues ahora os perdonamos y volvemos a Ao lo mismo". contrario. Todo lo contrario. Dirán: Exactamente. "Bajamos por vuestra culpa". Casi. Exactamente, pero bueno, esperemos que no se llegue a esa situación, esperemos que se solucione antes. También habló Amatucci ayer en zona mixta, menos evidentemente el pobre Amatucci, ¿no? Pequeño. Entre su italiano y qué dirá yo, qué te voy a decir, ¿sabes? A ver qué pasa, a ver si vuelvo a ser Chimo Navarro yo o qué pasa. Claro, exactamente, pero bueno, habló un poquillo, que también lo tenemos por ahí, ¿no? La presión ambiental que había aquí en la Rosaleda. ¿Esperas vivir algo así en Riazor? ¿Contrapicado del plan? Sí, lo espero. Nosotros necesitamos Riazor, necesitamos nuestra gente y ojalá vivirlo, ojalá vivirlo. Creo que no haría falta decir esto que voy a decir, perdóname, pero me gustaría, es que me parece increíble que haya que decirlo, pero bueno, romper una lanza a favor de Chimo, porque la que le está cayendo a Chimo por no hablar el otro día, como si fuera, o sea, creo que se Decisión vio súa. claramente que no fue decisión suya, poniendo a menos mal que sale Amatucci a hablar porque los capitanes, perdona, ¿tú has visto la misma zona mixta que yo, la de Chimo Navarro? Por favor. O sea, es el primero Chimo que estaría queriendo contestar, pero bueno, ya se vio que no le dejaron decir nada. Evidentemente, Pero bueno, decisión de ay, club. creo que sobra decirlo. Sí, e Es obvio, e ¿no? dá sensación de que os xogadores necesítano de verdad, o de sentir o apoio da afección, eh? Decía Matucci, claro, es que sí, de feito, seguro que Matucci, que xogou aquí, que viu a festa do ascenso con Que el las palmas, dixo na súa presentación de que vin aquí hai unhas semanas E flipei. Claro, isto flipei, claro. Flipei. Ti ves aquí con esa expectativa e atópaste isto é como, guau, que diferente e que difícil xogar así. Que non ten nada que ver, non é nada en contra dos xogadores, por supuesto, ¿no? Pero evidentemente aos xogadores afecta. No, pero ellos serán los primeros que también estén deseando que se solucione eso, porque lo que comentábamos el otro día, te plantas en el minuto 80 empatando o perdiendo y tienes un estadio completamente en silencio que lo único que va a hacer como mucho es pitarte si das un mal pase. O sea, en ese momento de cómo está todo ahora mismo. Entonces, hombre, se ha visto que Riazor puede llegar a ser diferencial en esos últimos minutos, el empuje É de la que afición. Tiña un debate por Twitter cunha persoa que non lembro ahora mismo que me dicía: "Bueno, pero que o ano pasado tampouco fuches un equipo moi forte en Riazor, e Riazor prácticamente era o mellor ambiente de segunda división, pois igual tamén con Las Palmas, co Racing de Santander, etcétera". Xa, pero como tería sido o mellor de non ser por Riazor? Quero dicir, totalmente. Riazor, houbo partidos, por exemplo, o día do Málaga, o día que ven aquí o Málaga, que acabas empatando, ese día é un coliseo romano, é unha conexión brutal afección-equipo. Bueno, ¿y cómo te marchas a Valladolid después del partido contra el Andorra y todo esto? Pero O que Andorra porque ademais gáñalo. Pero aquí xa hai un problema que xa non é, o sea, que aquí non os xogadores non viven aislados durante 6 días e despois van 90 minutos a Riazor. Non é que Riazor non anime durante os 90 minutos de partido. Despois estás toda a semana Y que se los co run encuentran por la run, co run run. calle, Hai moita xente de aquí agora, non? Cando falamos da identidade e de poder recuperar Para ese ben e para sentimento de pertenencia, tamén o tes pa iso, é xente a que lle doe, pois a Loureiro doeralle, a Angeliño doeralle, a Villares doeralle, máis do habitual, refírome, porque son xente que son deportivistas, que teñen amigos deportivistas, que teñen familia deportivistas. Eu acórdome sempre cando nos decía nesta época, o ano do ascenso, na primeira volta foi unha primeira volta complicada. E creo que tiñamos unha entrevista con Hugo Rama e dicíanos el: "Joder, os meus amigos son todos do Depor. Eu levo 3 días sin salir da casa e sin falar con eles porque estou moi jodido". Porque me contaminan máis aínda. Claro, porque aunque non sea pa mal, é No. falar con eles sobre a situación é Es complicado. é complicado. Entonces, claro, o sea, non é solo non me animan durante 90 minutos, no, é o run run que Hombre, nos comentaba Ferllo en la entrevista que él vivía aquí en el centro de Coruña y que salía a la calle y que era un gusto siempre, con todo el mundo, que le paraba, todo. No decimos que ahora vayan a pararle en plan mal, ni mucho menos, no, No, creo que sea así, ni no se mucho trata. menos. Pero nótalo, Pero igual lo no, exactamente. pero xa solo aunque haxa indiferencia, Sí, ya es diferente. cando ves de que te traten tan ben, a indiferencia xa é como, ostras, aquí cambiou algo. E máis eso, que non é culpa túa, entre comillas, que casi é como que te choca máis, non? En plan, porque antes tamén, obviamente sabes por qué é, ¿no? Pero quero dicir, ti como xogador, pois sentirás ese choque de dicir, Vale, se é porque eu estou xogando mal, porque o equipo non está rendindo, pois é normal que a xente un pouco vaia contra min ou me critique máis, pero esa indiferencia, ese desazón polo equipo, pois ten que doer máis por eso. Y tampoco del todo, porque el otro día los jugadores del Depor entraron andando en Riazor y, vamos, eso fue increíble, la gente apoyándoles un montón, como siempre, vamos, ahí parecía que no había nada, que la gente sabe separar el conflicto de los jugadores y tal. Luego el Depor me lleva la contraria con esto que estoy diciendo, porque sacó un comunicado diciendo que habían habido, pues no sé, como dijeron, que insultos y demás. Cosas hacia los jugadores. No tenemos ni idea. Nosotros no podemos estar porque a mí la gente Seguro que insultos hai, como Claro, hai en todos yo también creo que seguramente algún insulto puede haber Hombre. Porque la gente me preguntaba a mí si habíamos escuchado algo. Yo no estoy a pie de campo, no sé si cuando pasa uno al terminarle, porque decían que había sido alguno también al final. No tengo ni idea, la verdad, Seguro que no sí, tengo ni sempre idea, hai pero seguro que sí. xente maleducada en todos os lados. Pero en general yo creo que se está sabiendo no separar una cosa a la otra. No tengo ni idea, no lo sé. Pero bueno, esperemos que se solucione pronto. Tenemos este domingo partido. ¿A qué hora es? 7:30. 7:30. Bien, no son las 9. A las 7:30 contra el Valencia, con un Riazor que sigue en protesta y que veremos cómo avanza. Tendréis, bueno, haz lo tuyo, que se suscriban, campanita y todo eso. Pues, no, xa o dixeches ti todo. Eu iba a decir que volve a xogar tamén o Fabril, que debuta en Primeira Federación este fin de semana. ¿A qué día y a qué hora? Creo que o sábado, pero ahora é que non me estou aínda posto no Bueno, pues no que tenemos calendario, el Fabril, pero xoga o tenemos Fabril. Xoga o Fabril, que empeza ese estreno na Primeira Federación. Federación. Qué bien, qué bien. Obviamente, ahora mismo non o sei de memoria, pero podedes consultar a web do Deporteo, periódico, Eso porque para obviamente todos siempre. falamos día a día do Fabril. Eso para todos siempre. Si os tenéis alguna duda, entrad en la web, que seguro que por ahí os la podemos Vedes algo. Resolver, eso seguro. Así que nada, tendremos blog el domingo, que ahora con los partidos fuera pues no les podemos ofrecer tampoco No, mucho no tiene contenido sentido, Claro, no. ni mucha cosa, pero O sea que el está confirmado que o domingo gravamos algo para publicar durante a semana, ¿no? O blog. Claro, hacemos blog. No sé si les gustó el blog del otro día, pero haremos blog y Bueno. intentaremos acordarnos de grabar en más momentos, pues es que tenemos muchas cosas que hacer. No nos da la vida mucho. Pero bueno, y haremos porra y todo esto. Así que suscribiros, activad la campanita para no perderoslo y nos vemos el lunes que viene. Exacto. Hasta logo.